As xornadas foron moi positivas. Eu creo que o intercambio que houbo, a exposición por parte das ponentes de toda a situación, de como se nos medica as mulleres, de que intereses hai detrás moitas veces, do pouco que se ten en conta as nosas necesidades, de como os lobbies das farmacéuticas están presionando para poñer no mercado moitos produtos que ás veces non son necesarios. Desde o ano 2000, que saleu publicado un revisto no Lancet de Peter Gotche, pois este investigador danés poñía xa unha pregunta encima da mesa, que era si realmente os cribados de cáncer de mama estaban suficientemente justificados. A partir de esa pregunta que a todas as investigadoras e investigadores nos chocou tanto aquela pregunta en un programa que era como sagrado, pois entón foron salindo outros estudios que foron demostrando os efectos adversos. As mulleres non teñen suficiente información para decidir por sí mesmas. É dicir, que non sea o sistema sanitario o que tome a decisión por elas e as convoque, sino que teñan unha información científica, rigurosa e independente. Es innegable que cualquier medicamento y esta vacuna tienen efectos adversos. Si en aquel momento, en el 2009, cuando ocurrieron los primeros casos, nos hubieran ayudado, apoyado, que es lo que las autoridades sanitarias deberían de haber hecho, porque es su responsabilidad, que para eso le pagan los ciudadanos, entonces nadie se hubiera enterado de todo este problema. ¿Cuál fue su reacción? Su reacción fue negar todo lo que estaba pasando, cuando en realidad había una relación causal temporal evidente. Negar que habían más casos en España. Nosotros somos víctimas, que nadie nos ayuda, no tenemos apoyo de nadie, ni de las autoridades sanitarias ni de la sociedad, porque unos medios quieren desacreditarnos diciendo que nosotros somos antivacunas o que con esta vacuna no hai efectos adversos, e iso non é cierto. A sanidade cada vez máis privatizada e máis mercantilizada, adícase máis que a evitar que a xente enferme, a tratala e diagnosticala. Eso, aparte de moi costoso, incrementa a vida da xente, pero sin contar a calidade das mulleres, da vida das mulleres. Por exemplo, a lei do tabaco, que se falaba outro día precisamente nos medios de comunicación, estáse abandonando. As mulleres galegas son as que máis incrementan con cancro de pulmón. Con isto se salvarían moitas máis vidas, probablemente con potenciar a lei do tabaco e mellorar a alimentación e a calidade do aire, que facendo vacinas, poñendo vacinas que poden ser cuestionables e que deberían de elexirse a xente que quere e non quere poñelas. Nos o que facemos é proporcionar información, un espacio de seguridade onde compartir experiencias e dúbidas relacionadas co embarazo, parto, posparto e lactancia. Nos xurdimos dun grupo de mulleres que empezaron a xuntarse e apoiarse despois de ter cesáreas moi traumáticas. A esas mulleres se sumaron mulleres que, ainda tendo partos vaginais, tiveron unhas experiencias moi traumáticas. Empezamos a ver que non eran só cuestiones individuales ou puntuales dun paritorio en concreto ou dunha situación puntual, sino que era parte dun problema estructural, dun problema do sistema na atención ao embarazo e ao parto. E buscaba denunciar, denunciar no teatro unha situación pois que creo que está silenciada, que é un tema que é tabú na nosa sociedade, que como as violencias acontecen en lugares insospeitados como poden ser pois os hospitais, ou unha consulta xinecolóxica. A xente, eu non sabía o que iba a pasar, cando actuase, sabía, como me ia sentindo eu a medida que contaba a miña historia, que era que me sentía mellor, era algo sanador, non sabía como se ia sentir o público, e a reacción foi moi boa, como se houvese unha catarse, e iso no directo, moita boa acollida, como que todo o mundo desexaba falar deste tema. Moitas mulleres se me achegan a explicarme iso. E nas redes sociais, que non ando moito, a propósito, para non ver estas cousas, creo que hai tamén reaccións moi violentas, moi negativas, moi belixerantes, en contra do que facemos ou pensamos algunhas mulleres, que estamos a contracorrente. Non podemos permitir que se censure ningún local público, neste caso Marco, ningún local público,
para que as mulleres nos podamos reunir, para que as mulleres podamos debatir e para que as mulleres podamos falar do que nos interesa e do que nós queremos. E a verdad é que tampouco podemos permitir que ninguén intente tutelar os contidos nin do que queremos falar. Eso por un lado. Por outro lado, aquí pois manipulouse totalmente o programa destas charlas e pois intentou convertirse como unha xornada antivacinas, cousa que non era en absoluto a xornada, non? E, por outro lado, eu teño que manifestar a miña rotunda oposición e facer un chamamento tamén a todos os demócratas e a todas as demócratas para que non consintan que este tipo de censuras se repitan nunca máis.